No 2022, a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés recuperou as cifras de doazón de órganos previas á pandemia. O ano pasado xestionaron a explantación de 18 órganos e 12 córneas. Más o menos en la misma línea, quizá un poquito más de órganos abdominales en la obtención y quizá un poco menos del número de órganos torácicos dentro de la limitación que supone explantar órganos torácicos en nuestro área sanitaria por el tema de la edad. En concreto, o equipo responsable dos trasplantes conseguiu explantar dous fígados, 16 riles e 12 córneas, todos procedentes de oito doadores reais. Que a pesar de ser pacientes muy añosos, todos los donantes se les pudo hacer explante de ambos riñones, algunos de ellos derivados fuera de la comunidad autónoma y la gran mayoría a nuestra comunidad y concretamente a receptores de nuestro área. Unha das principais dificultades que detectaron na área é que a maior parte dos doadores son pacientes de máis de 65 anos, o que dificulta a viabilidade dos seus órganos. Tamén as reticencias das familias. O ano pasado, os familiares de catro falecidos negáronse. Nuestra batalla de todos los días, ¿no?, de que estarían en el contexto de pacientes añosos, y hay un arraigo muy importante a ese paciente fallecido añoso, sobre todo por parte, pues si es un varón, pues de su mujer, o si es una mujer, por parte del marido de la fallecida o bien de los propios familiares de primer grado. Só os tecidos implántanse no Hospital Montecelo. As operacións de implantación dos demais órganos fanse nos hospitais da Coruña e de Santiago.